O Concello de Cambados leva dende o 2018 presentando iniciativas en contra do Plan de Transporte Público de Galicia. Dende o bipartito consideran que o transporte público na comarca atópase no seu peor momento. Nos entendemos que a situación está peor agora do que estaba fai décadas. E iso foi o que lle transmitimos á Xunta, non? Hai menos liñas, hai menos frecuencias e a verdade é que resulta moi difícil poder comunicarse por transporte público internamente dentro da comarca. Dende a Concellería de Mobilidade tamén sinalan a falta de liñas de comunicacións públicas entre as vilas do Salnés e as grandes cidades galegas. Cara ás grandes cidades, cara aos centros universitarios, cara aos centros hospitalarios, en fin, unha serie de servicios básicos para a cidadanía que temos moi poucas ou prácticamente comunicacións inexistentes. O goberno cambadés considera que o Plan de Transporte Público galego dista moito dun modelo do século XXI. Dende logo, se non se aposta decididamente polo transporte público, e nós vemos que a Xunta non o fai, pois dificilmente podemos aspirar a ser unha sociedade desenvolvida do século XXI, non? Por todo isto, dende o Concello levarán unha moción ao Pleno da Xunta da Mancomunidade do Salnés co obxectivo de mellorar as comunicacións da comarca e instar a Xunta de Galicia a que declare o Salnés como área metropolitana. Pero entendemos que sendo a terceira en densidade de poboación, deberíamos tamén ter recoñecido ese carácter de área metropolitana, que vai permitir pois tamén ter unha serie de beneficios, sobre todo para a xente nova, a hora de non ter que pagar en autobuses, pero tamén un recoñecemento que nos viría ben tamén para poder optar pois a unha serie de financiamento que a día de hoxe pois non podemos aspirar a él, non? A esta proposta sumouse a formación de Cambados Pode, que engadiu unha emenda para que o Plan do Transporte Público do Salnés se financie con fondos europeos. Instar a Xunta de Galicia que esos fondos europeos que sabemos que se están xestionando agora, fondos europeos que van a vir pois, con motivo da COVID, pois de que se desarrolle, de que se leve a cabo un plan pois para mellorar o transporte comarcal aquí no Salnés. Estas propostas resurdiron tras a problemática que se atopan uns alumnos cambadeses para desplazarse a estudar a Vilaxoán. Para as formacións cambadesas é un exemplo claro da deficiencia das comunicacións na comarca. A moción será levada ao Pleno da Mancomunidade do vindeiro día 11.